Temos que ir conexión de urxencia con Ames, co Colexio Público de Barouta. E temos a Iria Gosende con alguén que para hoxe será un día tamén moi especial, unha mañá moi especial. E que nos vai contar Iria agora? Ora, Kiko, moi bo día. Pois viñemos ata o CEIP de Barouta aquí en Ames, xa que os rapaces están a vivir unha xornada moi especial na que están aprendendo moitísimo sobre ciencia. A Alicia López Bruzos, xenetista e investigadora en bioloxía marina e xenética, está a desenvolver aquí no centro unha actividade de divulgación do seu traballo, na que os nenos e nenas están aprendendo hoxe dun xeito moi interactivo. Mira, teño aquí ao meu carón a dous dos alumnos que están moi ilusionados por coñecela, porque ademais hai que celebrar que unha das aulas do centro leva o nome de Alicia en homenaxe do Día Internacional da Muller e tamén para poñer en valor o labor científico que realiza. Moi bo día. Hola. Ahora vamos a daros as opinións de nós e dos nosos compañeros de clase. Ti aínda non estiveches na actividade, verdade? Non, vamos despois do patio. Sabes un pouquiño sobre que vai? Que vos van a contar ou aínda non? Todavía non. Non? E tes ganas de coñecer a Alicia, non? Porque é como a vosa madriña, entendo, que sodes os alumnos de segundo e é a vosa aula a que leva o seu nome, verdade? Sí. Sí, pasou algo. Fixémolas as opinións. Escoitasnos, Kiko? Sí, agora sí. Ah, vale. Veña. As opinións fixémola sonte, son as opinións do 8M de como foi e todo. Porque estivestes a traballar bastante no ámbito da ciencia e as mulleres. Teño entendido que por aquí tamén pasaron algunhas outras investigadoras, non? Ou que? Ou que fixestes estes días? Bueno... Non é tan complicada a preguntiña, a ver, dime, ou que? Xa está pensando, pobre está pensando aquí. No 8M collemos entradas para ver as mulleres, a Branca primeiro e a Violeta despois. Sí, moi ben. E Alicia López Bruzos veu eu non a vin, pero sei que era por videoconferencia o de Alicia López Bruzos. Bueno, e desta actividade despois que tratando agora co alumnado de terceiro. E entrecortase... Es que vos vai a contar hoxe sobre o traballo que fai ela. Tes un pouquiño de idea do que fai? A ver, contanos un pouco. Do cancro, está buscando unha cura para o cancro e utiliza berberechos. Moi ben. Moi ben resumido. Parece unha cousa moi tola, pero é así. Sí. E a ver, que máis sabes? Sei esta información. Bueno, entrecórtase, imos deixalo aí, pero imagino que será un día especial para a doutora Bruzos, que dende Alemanha fai ese traballo precisamente de loita contra o cancro, e unha das científicas galegas de máxima proxección internacional, que hoxe ten unha xornada especial coa rapazada do CEIP de Barouta en Ames. Radio Galega. Onde estás ti?